Agora teño unha explotación de limias e da ovella galega. En ovella galega teño 70 ovellas que están escritas no libro genealógico. Nas vacas teño 40 animales en total, está tudo no libro genealógico. Esa é unha raza autóctona de Galicia que era, o sea, foi sempre de aquí da zona da Limia, onde se da Limia de Monterrey, bueno, máis que nada onde era esta raza sempre foi da zona de Xito de Limia. A produción dos becerros mátase directamente do monte van ao matadeiro. Ten unha curación de 7 días no matadeiro, como a carne, toda se diría fer, vamos, a curación. E depois sirvese directamente a particulares ou ben a carnicería. Unha carne que ten unha filtración de grasa entre o magro e é unha carne máis blanda, por ese grado de grasa que ten. Non son becerros colós, son becerros que teñen, bueno, pues, menos carne na parte traseira, pero é unha carne moito máis sabrosa que a outra, por o tema das infiltracións da grasa. Normalmente o que le damos é silo de erva, apoyámoslo un pouco con silo de erva no inverno e no verão, o sea, depois o resto do ano que hai comida e tal, pois prácticamente do que colle no campo, nos campos.